Ribeira e Vilagarcía acollen as xornadas de dinamización da estratexia do GALP Ría de Arousa. O Concello de Ribeira acolle o 22 de febreiro unha xornada de dinamización da estratexia do GALP Ría de Arousa 2017 organizada polo Grupo de Acción Local do Sector Pesqueiro Ría de Arousa, co obxectivo de difundir a estratexia do GALP nos concellos da Ría de Arousa en relación coas axudas cofinanciadas polo Fondo Europeo Marítimo e de Pesca e a Consellería do Mar. O GALP Ría de Arousa está a traballar dende hai anos nunha estratexia orientada ao desenvolvemento sostible do territorio, fomentando a colaboración entre o conxunto de sectores e asentes que dinamizan a economía social. Esta xornada, por un lado, ten por obxecto facilitar información e resolver dúbidas a aquelas persoas e entidades interesadas en solicitar financiación para desenvolver calqueira tipo de proxecto que sirva para dinamizar de maneira sostible a zona de influencia do GALP Ría de Arousa. Por outro lado, este encontro permitirá mostrar as vantaxes de colaborar dende os sectores sociais cos grupos de acción costeira, na mellora da empregabilidade, a promoción da igualdade, sensibilidade medioambiental ou dinamización do asociacionismo, entre outras. As xornadas terán lugar en Ribeira no Auditorio Municipal o 22 de febreiro ás 6 da tarde e no Concello de Vilagarcía na Cámara de Comercio o 23 de febreiro ás 6 da tarde.